viaxo, xa que desde a cima miro a cima como casa, e como calma e como nervio. Desde aquí penso baixar planeando, cunhas azas confeccionadas, cos pés no alto pousados na placa, os mesmos que pisaron andamios e cemento secándose, que pisaron as pozas nas cuncas de cemento, comprobando que a placa bebe. Desde aquí mesmo planeo planear a Xeorxia. Orxia, xeo, xia e encántame Xeorxia, a roxa, sol rubio dalá. Todos os sensos que teño poños na casa de empeños deste gran aire, porque desde esta cima, canta terra se dá mirado e abarcado, eu abarcoa e miro.